un ano máis obrouse o milagre. Pois aquí estamos un ano máis facendo que el San Vicente, por sus tres caños, mane vino en vez de agua. Lugo Monumental recuperou no 2014 esta tradición singular na capital lucense para celebrar a Santa Marta, a patroa dos hostaleiros. A idea en realidad é dos anos 60, lo que pasa es que foi intermitente la cosa. Se hizo en los 60, parou, se volvió a hacer en los 80 aproximadamente, 90, volvió a parar, e desde el 2014 lo estamos haciendo ya continuadamente. Moita xente agolpouse ao redor desta fonte barroca para aproveitar a xenerosidade de San Vicente e probar o Ribeira Sacra que repartiu gratis a alcaldesa e membros da organización. Un ano máis estamos Santo Milagre da fonte de San Vicente que emana viño e se existen os milagres teñense que dar en Lugo, que como decía fai un momentiño, a mellor cidade do mundo. Pero é a mellor cidade do mundo porque ten a mellor sociedade do mundo, a que conforma todo o tecido asociativo que fan posible isto. Podemos ver a rexedora moi implicada nesta festa popular. De pronto estaba repartindo viño como tocando a pandeireta cos de Son de Lugo, o grupo que amenizou o ambiente. Veciños e visitantes bailaron o ritmo da súa música con vaso de miño na man ou sen el. Estamos pasándolo bien e con familia de Jaén tamén e de Madrid. Pues fenomenal. Muy rico, muy rico. No tenemos en Zamora estas cosas. Porque en Zamora de esto vino, pero bueno, pero de esto no. Hay a quien esa foliada colleu de sorpresa, como a este grupo de amigas argentinas que pasaban por allí tras visitar a cidade. Bien, muy lindo, nos gusta mucho Lugo. La muralla, todo, es algo distinto que nunca vimos, nos parece hermoso. Y está bueno el clima, la gente, todo. En total repartironse uns 350 litros de viño, pero a organización espera aumentar esta cantidade en vindeiras edicións e converter esta cita popular nunha das máis destacadas na cidade. Todos os anos, la verdad, que hai unha boa aceptación e nos parece que é importante, pues bueno, que Lugo tamén abre as fiestas de verano con el Ardelucus, las cierra con San Froilán, a ver se conseguimos que esta sea a central. Así que... ¡Viva el milagro! ¡Viva! Longa vida ao milagre.